moi boas. Hoxe estamos en Ourense, imos participar na carreira do San Martiño, carreira de 10 km. O objetivo será baixar de 35-55, pero estará complicado, xa que veño de estar con gripe, xa non puiden ir a semana pasada a Negreira, e ainda non estou ao 100%. Intentarémolo, pero non creo que salga moi ben. San Martiño, organizado el Concello de Ourense y el Concello Municipal de Deportes de Ourense. Acabamos de pasar o kilómetro 5, 18:30. Creo que non vai haber opción.
meta. Begoña Domínguez va a entrar Domínguez, la primera ventana, Begoña Domínguez. Fuerte, fuerte, fuerte ese aplauso. Es muy grande. Pois ata aquí o que foi a carreira do San Martiño. En canto ao meu resultado acabei de 118 e 43 da categoría con un tempo de 37,26 minutos, quedándome así a 1 minuto 36 do obxectivo. Como se notaron as 2 semanas que estive sin adestrar por culpa do catarro. Tende o quilómetro 4 xa ia moi xusto e cando pasei polo control do quilómetro 5 e vin que non ia conseguir o obxectivo, xa me fun deixando levar ata meta. En canto á organización, bastante ben, percorrido homologado e moi ben cortado ao tráfico, avituallamento intermedio con auga e avituallamento final con moito líquido, e só faltaba algo sólido como unha barrita ou unha peza de froita. Costoume o cambio de localización do avituallamento final, xa que agora vaise todo recto, non tens que xirar cara ao pabillón, onde se formaba moita aglomeración. Había servizo de guardarroupas e duchas ao carón da meta, e de agasallo daban esta camiseta técnica. Houve 2 cousas que se poderían mellorar, a parte de meter algo sólido no avituallamento final, que son a recollida de dorsais, que non se fai no mesmo día, que para a xente de Ourense non é problema, pero os que somos de fora temos que pedir a alguén que nos lo recolla, ou darnos 2 opcións: pagar un extra por recollelo nun Decathlon que che quede preto da casa, ou pagar moito para que che o entreguen na casa. Non custa moito facer a entrega no mesmo día, polo menos para a xente de fora, como por exemplo fan na pedestre de Santiago, que che dan a opción de recoller os días antes no Corte Inglés, ou tamén se pode recoller no mesmo día na zona de meta. E despois o tema dos caixóns de saída, sinceramente non sei para que os fan, vale que tamén pode ser culpa nosa non situarnos onde deberíamos, pero se van facer a separación do caixón 1 ao caixón 2, deberían facela no resto dos caixóns, xa que non había control ningún e podías poñerte onde quixeses, menos no caixón 1. Estes 2 puntos non creo que cambien, xa que estiven vendo as crónicas que fixen os outros anos e sempre o fixeron así. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.